Galicia. Estamos ahora mismo, como sabedes, levo 4 meses no cargo, facendo a situación, facéndome a propia dirección xeral. Estamos nun momento no que temos que establecer que queremos facer a futuro, é dicir, facer ese plan estratégico de comercio que presentaremos, creemos, no primer trimestre de 2025. Para ello é fundamental percorrer o territorio, escoitar aqueles que o comercio e aqueles que representan en maior medida o comercio, que son os centros comerciais abertos, que para aquel que non o sepa son asociacións comerciales de ámbito profesional, cunha xerencia, cun traballo ben estruturado, que é como está facendo o centro comercial aberto de O Barco. Igual que estou facendo a Porto de Galicia, quería estar hoxe aquí, íbamos facelo xa antes, pero por diversos motivos hubo que aplazalo e non só ter estas reunións, senón tamén visitar o comercio, como estuve facendo ao longo desta mañá, visitando a Plaza de Abastos tamén, e eu creo que con un comercio, teño que decir, que me sorprendeu gratamente, unhas campañas en curso ahora mismo de sacando stock á rúa, que tamén creo que me traslada ao comercio, que funciona moi ben, e por outro lado, con cousas por facer. Tamén nos ponemos a disposición dos concellos, eu creo que estamos, un dos grandes obxectivos é tamén a dinamización das plazas de abastos, que igual que o comercio local é ali onde se desenvolve unha actividade que máis incide no territorio, tanto na dar vida ás nosas vilas, ás nosas cidades, a actividade económica, emprego aos nosos veciños, e, polo tanto, aí temos unha teima importante, transformando esas plazas en mercados excelentes, que é un sello de calidade que refrenda a calidade dos produtos galegos. En ese sentido, vimos, vamos a reunirnos para que escoitar o comercio, igual que faremos dun xeito xa máis estruturado, xa avanzo a partir de setembro, como desde setembro presentaremos ese proceso participativo no que convocaremos a todo o comercio galego, non só CCAs, asociacións, placeiros, cámaras de comercio, asociacións de consumidores, para, en ese último trimestre do ano, ter unhas reunións técnicas para recoller todo aquilo que consideremos que se pode facer mellor, ou podemos facer de outro modo, ideas para, como decía, no primer trimestre de 2025 presentar ese plan estratégico que nos marque a folla de ruta a seguir nos próximos anos.